Eu ia co rabaño, había tres rabaños, en Santa María de Xeve, no lugar das Fontáns, van, eso, Xeve, no lugar das Fontáns. Eu ia co rabaño, eu tocaba o corno, había tres rabaños no lugar. Había crabas e ovellas, eu chamo así, porque para eso, crabas e ovellas, é toda a misericordia. Eu viña co rabaño e xuntabámonos aquí todos. Os tres rabaños xuntabámonos aquí nesta pleada, aquí non había alcoholito ni había nada. Aquí non había nada. Todo era isto, todo llano, todo. Sin nada. E xuntabámonos aquí todos. E se entraba despois a serrano, e se me entraba unha ovella no cierro, pois eu tiña que agarrar e pagar, sabes? Pagar tiven que pagar 5000 pesetas, que non fui o mismo, eh? Tiven que pagar 5000 pesetas. E despois, como lle chaman, e arriba, e aquí, e o guardia, e a tunda, así, nós eu tiven que fuxir, eu que sei para onde tiven que fuxir. Tiven que fuxir unha legua desviada e deixar quedar as ovellas, a mailo, ao rabaño, va, e como a min todos, porque cando viñamos, éramos pequenas, que agora xa son vella, claro, cando viñéramos éramos unhas chavalas pequenas. E despois, sí, o rabaño, despois agora, no isto, agora quedamos sin nada, sin alcoholitros, así nada. Todo, todo. Nós tamén temos unhas fincas, sí, que dicían estes, que temos unhas fincas, sí, que eran regadías de aquí, e no, agora quedamos sin regalar nada. É unha finca que ainda é de 10 ferrados de sembradura. É lá, de 10 ferrados de sembradura. E non podemos regar nada. Nadita, nadita, nadita. E así quedamos sin aguas, que quedamos sin monte, e quedamos sin todo, e sin ovellas. Que nós tiñamos un milajar delas, e tivémolas que vender todas. Porque non as fixeron vender, porque non tiñamos onde as meter. Onde, como le chama, onde as botar para o monte. Despois tivemos que vender todas. No. Tiñamos máis de 50 ovellas. E como a nós todos. Isto antes era un pastizal moi importante para nosotros. Isto leváronlo. A nosotros metéronos completamente nunha miseria. Meteron nun callejón sin salida que aquí tuveron que a migrar moita xente. Tuvo que escapar de aquí a consecuencia desta invasión que nos fixeron. Entonces, claro, aquí había cabezas de ganado vacuno e lanar e cabrío moi abundante. Había miles de cabezas. E nosotros tuvemos que desfacernos delas porque nos cerraron todo isto. E nosotros casi, casi non podemos valernos. Plantaron os eucaliptos encima dos manantiales. E aquí secou a agua toda redonda que agora están as veigas secas están pagando contribución por regadías e non son. Así que, polo tanto, esta é unha invasión que debe desaparecer. Este monte é de nosotros. E nosotros facemos a reclamación que isto ten que vir a nosotros. Son múltiples os abusos a que se ven sometidos os veciños. Santa María de Xove, parroquia afectada pola repoblación forestal, viu como seus montes se convertiron en plantacións de eucaliptos. Antiguamente este monte era todo, claro, campo. Pastizal que había para o pueblo de aquí, sostener os animales que tiñan, tanto en lanar como en vacuno, que había muchas cabezas. Pero lo cerraron y tuvemos que desfacernos dos animales, que non había de telos, e outros pa aquí multábanos, e maltrataban o pueblo. Hasta incluso ainda non nos deixaban apañar os trungos, o toxo. Eso foi verdad. E se botou uns anos. E despois ainda viño a guardia, se pescaba un piniño cortado no medio e non o multaba por riba, no medio do toxo, que ainda o viñan cacheando. Eu, claro, o de atrás non o recordo, pero eu o que recordo agora actual é de que de aquí quitaron moitos centos de millóns de pesetas do valor da madeira, dos cuales aquí non se invertiu nada na parroquia. E ainda por encima, para colmo, déixanos os montes totalmente intransitables, inservibles, porque como podemos ver, aquí arriba que están cortando na madeira, pois queda a rama toda tirada. Queda totalmente intransitable, ou sea, non nace esquilme, non nace pasto, non nace nada. E por outra parte, nós queremos que os montes volvan á parroquia de Santa María de Xeve, ou sea, volvan aos veciños da parroquia de Santa María de Xeve, como foron en aquel entonces, para que a produción do monte se invirta na parroquia. Porque todo o que, os cuartos que quitaron da madeira, aquí non se invirtiu nada. Entonces os montes volven aos veciños outra vez. Os veciños pensan volver a comprar ganado vacuno para a riqueza da parroquia, non?